Vamos a dar comezo á sesión ordinaria do Pleno co primeiro asunto do orden do día. A aprobación se procede das actas das sesións anteriores. Algo que decir? Non, secretario. Pois parece ser que están ben feitas as actas. moitas gracias. Segundo asunto, a aprobación se procede do Plan Provincial de Cooperación ás obras e servicios de competencia municipal, Plan Único de Concellos pos-2025. Ten a palabra o concelleiro de Obras e de Medio Ambiente. Non é porque estou aínda algo afónico e non quero forzar a miña voz. Seguramente terei que falar máis despois cando conteste algunha pregunta e prefiero que isto faga este señor. Moi ben, bueno, como vistes na proposta, a totalidade dos fondos do POS 25 vai dedicado a gasto corrente, perdón. Que a cantidade, non teño aquí o expediente, pero son os 735.650,48. Nada máis. Tedes a palabra, calquera dos grupos, por onde... Nada. Sométese a votación o POS Plus 2025. Cantos cartos son, por tanto? 735.000 euros. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Segundo asunto, a aprobación se procede da ratificación da participación no Plan Provincial de Cooperación ás obras e servicios de competencia municipal, Plan Único de Concellos POS Plus adicional 2025 a gastos sociais extraordinarios. Entendo, secretario, que isto é o que propuxo o equipo de servicios sociais. Correcto, gastos que gastos... contemplan emergencia social e máis outros gastos, non? Sí, gastos correntes de emergencia social e 2.500 euros en investimentos para materiais, sustitucións, ese tipo de cuestións. Ten a palabra... Cal é primeiro? O de menor. O Bloque Nacionalista Galego. Ten a palabra o Partido Socialista Obrero Español. Bueno, galego. Bueno, de Abejón. Galego e de Abejón, sí. Non, nada que dicir. Nada que decir. Sométese a votación. Votos en contra, abstencións, votos a favor. Seguinte asunto, aprobación se procede da proposta POS adicional reducción da débeda. Entendo que isto, secretario, debe de ser de un par de anos onde a Diputación ofreceu a posibilidade de facer un plan de obras deixándonos os cartos sin intereses. Correcto, e agora a Deputación exixe amortizar esas débedas. Agora mesmo serían 131.758,30 e non sei exactamente canto queda por amortizar, se está por aí disponible. Bueno, se non... Será para o ano que ven, cando supoño, cando sea, e logo despois eliminaremos todo eso que temos de... Queda el del 2016. Esto es 184. A esto hay que minorarle lo que vamos a reducir este año, o sea, unos 50.000 de este. Y aún quedaría el país 16 y el POS. ¿Y cuánto es? 16 son 223.000. Bueno, así bajaremos esa inestabilidad en el caso de que se produzca, ¿no? Vale. Benega. Un pouco falador estades hoxe. Partido Socialista de Abegondo. Pois o mesmo, todo o que sea reducir a débeda, conseguir fondos, pouco hai que engadir. Isto máis que débeda é un adianto. Sí, o adianto, como é anual que se vai compensando, pois non hai moito que... De feito, sufriu algún retraso, foi sufrindo algún retraso, porque a Diputación, en vez de cobralo o ano seguinte, pois foi prorrogando o tema ano a ano. Entón, por eso chegou esta situación. Vale. Aprobado por unanimidade. Aprobación... Hai alguén que vote en contra? Hai alguén que se absteña?
Mira se aprobou. A aprobación se procede de rectificación anual do inventario municipal do Concello de Abegondo. É dicir, este ano, bueno, pois puxo aquí o secretario, porque realmente fixemos dúas operacións. Unha, non sei se conocedes a antigua urbanización de Limiñón, que era Fincas Galicia, non sei se vos acordades, a que está entrando en Limiñón á man esquerda dos anos 80, tiña unha costumbre un pouco raro, algún promotor, de coller un monte aralo e despois facer ali vivendas. Claro, o problema é que aquelas carreteras que se fixeron naquele momento están deterioradas totalmente. No seu momento, daquela maneira, porque o fixemos primeiro ao final da urbanización, puxemos o alcantarillado e máis a auga, para que despois se pudieran enganchar, e o alumeado. Noutra fase posterior, pois puxes o alcantarillado para todos e máis a auga. E claro, agora os veciños solicitaron de que lle pasaran a ser municipales todas esas pistas, porque xa estaban cansados de andar por enriba dos baches. E, bueno, pois simplemente aceptouselles a cesión deses camiños e esperemos poderlo meter, a ver se neste plan de obras podemos metelo deste ano, e se non para o ano que ven. E despois temos tamén outra finca que está pegada á gasolinera daqui de San Marcos, co obxecto de facer un novo acceso para o novo centro de saúde, e máis para polideportivo, máis para todo o que hai para ali, cuartel e todo o demais. Tiñamos previsto tamén comprar outra finca este ano, pero en principio, hai principio de acordo coa gasolineira que se está reformando para facer eu penso que se chaman destes que andas con unha tarxeta para botar a gasolina, creo que é destes que non teñen paisanos. Eso. E que lle metes a tarxeta, pagas e botas gasolina ou gasoil. Entón, chegamos a un acordo, en principio de acordo, de poder acceder entre o terreno que compramos, que é unha leira que dá todo largo, incluído un bate co terreo municipal, onde está ubicado o centro de saúde, entón, de facer un acceso de 6 metros de ancho, co cual, desta maneira, poderíamos ver mellorado moitísimo o acceso para o centro de salud, para o polideportivo e para todo. É certo que eu se lle trasladei, e tan pronto como fagamos o acceso, concelleiro, se lle trasladei cando veu de visita a conselleira de infraestructuras, de que estudien a posibilidade de facer unha rotonda agora que vamos a mellorar o acceso para o centro de salud, unha mini rotonda aquí antes de chegar á gasolinera para que se poida acceder de mellor xeito. Eu non sei por que dixen isto. E as dúas cuestións do inventario son tanto o que lle chaman os camiños desta urbanización dos anos 80 de Fincas Galicia. Naquele momento Jove dedicábase a isto. Fadesa, despois foi Fadesa e toda esa historia, pero naquele momento facía isto. E máis este nova leira para entrar para o novo centro de saúde. Bloque Nacionalista Galego, nada que decir. Partido Socialista. No, simplemente tiñamos a pregunta da urbanización de Limiñón para cando estaba prevista a actuación do arranxo, porque xa deixamos aquí de manifesto que aquela zona se puxeran en contacto con nós en varias ocasións por este motivo, porque está nun estado lamentable de acceso e todo iso. E a pregunta era esa, de que previsión había ou cando estaba previsto. Vamos a ver, o primeiro paso que tiñamos que dar era precisamente este, é dicir, dar conocimiento de que efectivamente se trata de terreos que son públicos. Home, a min eu teño que reconocer que nada máis que viñeron unha vez. Unha persona solo, foi como comentou. No momento como comentou,
xa empecé a facer as xestións. Pois mira, en este caso concreto, se vos lo comentaron a vos máis veces, pois máis méritos teredes vos de explicarlle a xente que vos lo comentou de que o vamos a arranxar. En este caso concreto, pois xa ten a orden xa hoxe o concelleiro de Obras de que lle traslado aos técnicos para que fagan o proxecto. Tan pronto como teñamos as autorizacións sectoriais, que hai varias, unha é de Diputación, porque a carretera é de Diputación, outra é de Aguas, porque hai varios regatos, as teñamos, pois aprobaremos o proxecto e daráse constancia ao Pleno. Votos en contra, abstencións, votos a favor. Bueno, parece que temos un pleno, bueno, non entramos noutra fase, que é as mocións do BNG. Dixo o secretario que ten vostede 5 minutos, non? Para cada unha, ou como é? Xo sabe. Ten vostede a palabra, don Blandino. Bueno, a primeira moción é sobre a presencia de gas radón nas edificacións. Teño que agradecer a colaboración de Pura Ferreño, a concelleira do BNG de Coirós, que xunto comigo traballamos nesta moción, porque somos dous dos concellos máis afectados da comarca en canto a isto se refire. Entón, fixémola entre os dous, presentouse en Coirós, tamén se presenta aquí. O radón é un gas radioactivo que se atopa en solos, rochas e auga, é un gas inoloro, inodoro e insípido que provén da desintegración nuclear do radio, de aí lle ven o nome. É un elemento cunha presenza importante en toda a colla terrestre e nomeadamente en solos graníticos como o galego. O radón é a maior fonte de exposición humana á radioactividade natural. Entre as edificacións, principalmente a través das fendas, na cimentación, polas paredes, tubaxes e mesmo por difusión a través do cerramento en contacto co chan. As medidas máis efectivas e económicas para previr a acumulación de radón son as que se toman na fase de construcción, illando o subsolo ou deixando cámaras de aire que canalicen as filtracións do radón ao exterior. Para edificacións xa construídas, ou se a zona é de alto risco, compre garantir unha boa ventilación. E se a aireación tradicional non é suficiente, compre outra solución como a extracción forzosa e canalización do aire ou a impermeabilización de chans e paredes. 2. Estudos realizados en todo o mundo e tamén en Galiza mostran que as persoas expostas de xeito continuado a niveis elevados deste gas teñen un maior risco de desenvolver cancro de pulmón. A OMS considera que a exposición a gas radón é responsable de ata o 14% das mortes por cancro de pulmón, a segunda causa de morte tras do tabaco. Tamén considera que o radón é un grave problema para a saúde e, por iso, insta a todos os países a protexer e concienciar a poboación sobre os seus prexuizos. Mesmo propón que se inclúa a protección contra os efectos negativos do radón na legislación sobre vivenda, aconsellando reducir a súa presenza nas mesmas a niveis inferiores a 100 becquerelios metro cúbico. Terceiro, nos estudos realizados no Estado español, Galiza está considerada como unha das zonas con maior irradiación de radón, un gas presente nos solos graníticos fracturados e que pasa a sotos de vivendas. Segundo os estudos realizados polo Consello de Seguridade Nuclear, o 70% do territorio galego presenta riscos de concentración de radón, con maior incidencia nas provincias de Ourense e Pontevedra, así como na parte occidental da Coruña e no centro de Lugo. Abegondo está entre os concellos máis afectados. Máis dun 10% das medicións realizadas exceden os 300 becquerelios metro cúbico. Tendo en conta a incidencia deste tema na saúde pública e a complexidade e diversidade de actuacións que hai que desenvolver, é importante que o Goberno galego aprobe un plan de traballo de carácter transversal co asesoramento do Laboratorio do Radón e en coordinación coas entidades locais, as organizacións sindicais e empresariais, as asociacións de persoas consumidoras, etc., para facerlle fronte a esta importante ameaza para a saúde pública e o benestar da poboación. Este programa de actuación debe incluir medidas normativas de información, prevención e protección da poboación, especialmente naquelas zonas máis expostas á acción deste gas altamente perigoso. Polo anteriormente exposto, o Grupo Municipal do BNG presenta a seguinte moción: instar a Xunta de Galiza a primeiro, impulsar un asesoramento do Laboratorio do Radón e en coordinación con todas as administracións e sectores implicados un plan de medición, información e protección contra o radón das vivendas
e nos centros de traballo. 2. Aprobar de xeito inmediato, en todo caso no prazo máximo de 3 meses, un programa de medición e reducción de radón nos centros de traballo dependentes da Administración Autonómica, centros de saúde, centros da terceira idade, edificios administrativos, instalacións deportivas, centros educativos, escolas infantís, etc. 3. Desenvolver por medio do Instituto Galego de Vivenda e Solo un programa de asesoramento e apoio para a medición da concentración de gas radón en vivendas particulares, así como axudas para a implantación de medidas de mitigación con criterios sociais e de renta. E 4. Establecer políticas de saúde pública que inclúan a información á poboación, a prevención da exposición ao gas radón e estudos sobre a súa incidencia na saúde. Non ten nada que decir? Nada que dicir. Moi ben. Eu simplemente voulle decir o seguinte, nós non nos vamos a opoñer a esta moción, simplemente dicirlle que xa desde o 4 de noviembre do ano pasado, a propia Xunta de Galicia, eu leolle o que sacou, é da Consellería de Sanidade, eu digo por se acaso non está enterado do asunto, impulsa unha estrategia pioneira a nivel nacional para reducir o nivel de exposición da ciudadanía ao gas radón. Hai unha serie de medidas que iniciou a Consellería de Sanidade, que supoño que estará facendo. Nos centros públicos xa están. Pero, bueno, de calquera forma, como tampouco a maiores, tampouco non pasa nada. Eu, por min, nos apoyámosla e mandámoslo para ali, sin problema. Dime. Sí que coñezo a normativa da Xunta, de feito teño descargada, o que pasa é que non se está desenvolvendo na súa totalidade. Bueno, pois dicímoslle que o que sacou, pois se non está desenvolvendo, que o desenvolva. Votos en contra, abstencións, votos a favor. Siguiente asunto. Radón, agora ven a equipa. Moción para instentar a equipa. Ten a palabra. Após de múltiples peticións registradas en diferentes datas, falamos de solicitudes xa feitas na legislatura anterior, tanto por sede electrónica como de maneira presencial, onde o BNG de Abegondo solicitaba termos acceso aos convenios asinados polo Concello e o Deportivo da Coruña, propiedade da banca, documentos que se asinaron no seu momento, onde o club cedía unha serie de parcelas para que o Concello construíra con diñeiro público o edificio de vestiarios, gradas, despachos, etc. E máis 2 campos de céspede artificial, instalacións que se cederían posteriormente ao club. Como sinalábamos no texto anterior, após de moito insistir, como ven sendo habitual no noso Concello, o venres 11 de novembro de 2024 deusenos acceso a esos convenios. Cando o noso voceiro tivo diante os documentos, encontrou que se lle presentaban 2 convenios, un do 21 de 9 de 1999 e outro do 7 de 8 de 2003. Ambos, os dous, coincidían coas datas en que se publicaran na prensa e que o BNG usou de referencia para podermos solicitar estes documentos. Alén diso, tamén observou que o convenio de 1999 que se nos mostrou non aparece asinado nin polo alcalde nin por Augusto César Lendoiro, como si aparece o de 2003. Esta pequena irregularidade fainos dudar da validez do primeiro, mas agora ben, é posible que o Concello teña unha copia asinada a que nós non tivemos acceso. O certo e verdade é que o convenio de 1999 que nós tivemos diante non está asinado. 3. Outra das cousas que chama moito a atención é que ambos documentos entran en contradición ou que recolle un non aparece en nada, non se parece en nada ao outro. A cantidade que o Deportivo lle ten que abonar durante 50 anos ao Concello, unha vez rematados os 30 anos de cesión no convenio de 1999, é de 12.020,24, é dicir, 601.012 euros en 50 anos. No entanto, no convenio de 2003, a cantidade baixa é xusta a metade, 6.010,12 euros, que en 50 anos serían 300.506 euros, que a finca de San Tirso está en 400.000 euros, non chegaría para comprar esa finca. Aínda que sumásemos as dúas cantidades a pagar en 50 anos, é dicir, a de 1999 e a de 2003, estaríamos a falar de que o Concello recibiría 901.518 euros.
Como podemos comprobar, o Concello estaría prácticamente agasallando á banca unhas instalacións construídas no seu momento, como deixa ver a estipulación 11ª do convenio de 2003, con cartos da Xunta e da Diputación, ao fin cartos públicos, cartos de todos e de todas. Cuarto, nos dous convenios se nos di que as instalacións, responsabilidade do Concello, deben estar construídas no prazo máximo dun ano, polo que dende o noso grupo entendemos que o convenio de 1999 non se cumpriu por parte do Concello, é dicir, que no período que vai de 1999 a 2003 non se fixeron tales instalacións, posto que no documento de 2003, no punto segundo, volve a recoller a construción das referidas instalacións, pero ampliadas, e para as que se pon máis unha vez o prazo dun ano para a súa finalización. Quinto, na estipulación quinta podemos ler unha serie de cesións que o Deportivo ten que facer ao Concello que dende o BNG temos serias dúbidas de que se cumpriran. Alén diso, non sabemos que consecuencias terá no futuro por en mans dunha entidade privada como a banca un espazo que en parte hoxe é público e o que non pode especular segundo lle pareza. Sexto, por todo exposto ata o momento, polo feito de estarmos diante de dous convenios que presentan contradicións que favorecen a un club de fútbol fronte á veciñanza de Abegondo, onde observamos que o convenio de 1999 é posible que careza de validez, tendo presente que as cantidades que vai a recibir o Concello ao longo de 50 anos son pírricas, se atendemos á dimensión do construído, con carto público e, ademais, sospeitando que a disposición quinta non foi cumprida polo Deportivo, o Grupo de BNG de Abegondo presenta a seguinte moción. Instar a equipa de goberno do Concello de Abegondo para que realice unha auditoría que avalíe o real cumprimento dos convenios asinados no seu momento, co Club Deportivo da Coruña, propiedade actualmente da banca. 2. Publicar na página web do Concello todos os convenios que se asinan coas distintas entidades. 3. Tendo presente que os 30 anos de validez dos convenios rematan no caso de 1999 en 2029, no caso de 2003 en 2033, é tempo e hora que a equipa de goberno negocie de novo un convenio máis beneficioso para a veciñanza, onde non se perda esa parte de carácter público que teñen as instalacións e que veciños e veciñas poden disfrutar máis libremente delas. Cuarto, fiscalizar de maneira minuciosa toda a actuación urbanística futura que se desenvolva na zona, xa que está lindeira a un espazo de especial protección ambiental. Sí. Bloque Nacionalista, Partido Socialista. Bueno, nesta moción é evidente que nós non poñemos en duda o beneficio da cidade deportiva en sí, porque ao longo de todos estes anos pois consideramos, dentro da nosa opinión, que foi un gran beneficio, pero sí que insistimos en que se cumpla o que se firma. Eu creo que na presentación deste convenio no seu momento había tamén que se iba a incluir un campo de golf e un hotel, así se manifestou na firma, supuestamente, que non se corresponde ca realidade. En Abegondo, pois eso, estamos un pouco acostumbrados a que se sayan cousas que logo non se levan adiante, ou anuncios que logo non se levan a cabo. E algunha vez, pois sí, fanse realidade, pero, bueno, na maioría de veces, como neste caso, non é así. Estamos de acordo coa moción do noso compañeiro do BNG en que se fagan públicos e se publiquen na web do Concello ditos convenios. Non aparecen expostos ao público e é realmente complicado a veces ter acceso a algún tipo de información. E tamén en que todos os veciños realmente, como é algo que fai tanto tempo que se firmou, que estean na actualidade da información. É dicir, hai moita xente que nin nacera cando se firmou ese convenio e non teñen información ao respecto. É dicir, é algo que se debería de ter en conta. E por outro lado, compañeiro do BNG, pensar que este goberno vai a votar a favor desta moción, pois, bueno, é un pouco, non sei, poñer a palabra exactamente, pero, bueno, nos puntos 1 e 4 da túa moción, pois eso, sabemos que, déxame rematar, a fiscalización ou como falamos agora, a transparencia destas cuestións, pois non vai en relación co que soe pasar, estamos acostumbrados. Nin creo que vayan a estar. Entón, bueno, o noso grupo vai se abster en esta moción polo comentado anteriormente.
O BNG non presenta as mocións pensando en que as vai a votar ou non as vai a votar o Partido Popular. Presenta as mocións pensando en nas distintas necesidades que poida haber. Despois que saen adiante, pois ben, que non saen adiante, pois mala sorte. Vamos a ver, don Blandino. Eu podo entender que vostede presente unha moción instando ao Goberno Municipal ou ao Concello a que inste a Xunta a solucionar un tema do problema Radón, que xa o ten iniciado, pero, bueno, podemos seguir insistindo nel. Home, que vostede inste ao Pleno que é o Goberno Municipal o que ten maioría, para que o Pleno inste ao Goberno Municipal, é dicir, nos instemos a nós mesmos. A facer algo, home, non deixa de ser un pouco, vamos a chamar, raro, pero, bueno, admitindo eso, solamente lle vou dicir dúas cousas. Unha, se ten algo que dicir con respecto aos convenios, se ten algo que dicir con respecto aos convenios, pois, oye, manifesteo, trasladeo a donde considere vostede oportuno, se non está de acordo. Simplemente voulle facer unha aclaración. O Bloque Nacionalista Galego e o Partido Socialista Obrero de Galicia gobernaron este Concello. Eu non sei se naquele momento instaron a algo ou non tuveron ocasión. Home, cando menos resultame un pouco patético de que vostede agora, en nome do Bloque Nacionalista Galego, inste ao Concello a de que mire ese asunto. Antes, cando gobernou, non o fixo, puido habelo feito e non o fixo. Por lo tanto, paréceme extremadamente ridículo. En segundo lugar, porque o vin, así tuve unha ocasión de velo, que ao parecer, porque hai unhas obras, que se fixeron unhas obras, creo que nun medio ou na nota de prensa que vostede mandou, que efectivamente era a ocasión para o tema de facer unhas obras. Entonces, que tal? Home, eu non sei se vostede ten pensado en algunha ocasión, cando goberne este Concello, se é que se produce, a xente que fai unhas obras, que remodela esas obras que fixo no seu momento, exigirlle algún tipo de compensación sendo unha entidade privada ou sendo un particular. Non sei se ten pensado facelo. Se ten pensado facelo, pois pareceme moi ben. Pero mire vostede, o Deportivo, para facer estas obras, hai o que se chama oicio, pagou 27.000 euros de momento, que ainda quere seguir facendo máis obras, porque fixo unhas obras superiores ao 1.000.000 de euros, que entraron nas arcas municipais, como calquer outro ciudadano ou calquer outro promotor. Esta equipa de goberno entende que os beneficios que tuvo o Deportivo para o Concello de Abegondo, única e exclusivamente en publicidade, que sale en todos os medios de comunicación todos os días, Abegondo, vese máis que suficientemente recompensado. Non obstante, se vostede, que aparte teño que decirlle que ten que ler ben os dous convenios, por unha moi sencilla razón. Dixo máis dunha barbaridade, pero eu, se non sabe interpretalo, mire, os campos de erva artificial, os que menciona vostede, son terreos do Deportivo. Non tuvo nada que ver o Concello de Abegondo. Todos os demais terreos, sí, non a cabeza, ten un problema de interpretar o que lee. Simplemente lle digo que, efectivamente, o único que fixo o Concello con respecto ao Deportivo foi un dereito de superficie que financiou maiormente a Diputación e máis a Xunta de Galicia, que, por certo, ahora xa está cambiado prácticamente totalmente o edificio, eu tuve unha ocasión de velo, está prácticamente xa distinto, polo menos por dentro e por fora tamén, con respecto ao inicial, un campo de fútbol que ten erva natural e máis o edificio. E aí financiou, en este caso, con un 15%, se non recordo mal, o resto financiouno a Consellería, digo, a Xunta e máis a Diputación. Por certo, ningún dos organismos presentou ninguna queixa. E máis o Bloque financiou no seu momento, o Bloque está gobernando a Diputación, podería facer,
eu acato o interés que vostede pode ter pola cidade deportiva, pero tamén lle digo, xa lle dixen máis dunha ocasión, os intereses privados e particulares de determinadas persoas non nos debía de traer aquí, pero é un consello que lle dou, e lle volvo a repetir, porque isto non é un tema que eu non o facería sendo o Bloque Nacionalista Galego. Entendo que vostede este obrigado a facelo, pero o meu consello é que non meta cuestións particulares de xente que forma parte das súas listas en este tema, porque creo que está equivocado. Pero, bueno, eso xa é un consello que eu lle dou, nada máis, sin máis. A partir de aí, decirlle tamén que, mire vostede, tanto os 12.000 euros que se fala no primeiro convenio como os 6.000 euros que se poden falar a partir do ano 30 hasta o ano 50 son revalorizados co índice de precio bueno, non sei como se chama, precio ao consumo, o IPC, revalorizados. Haberá que calculalos. Evidentemente, vostede pode entender que 12.000 euros o ano de alquiler daquelo, supuestamente, é pouco, pero, bueno, cada un ten a súa maneira de ver as cousas. Cando se fixo este convenio, fíxose fundamentalmente con unha idea, que saiba vostede que se lles ofreceu aos equipos de fútbol naquel momento que había no Concello, concretamente o Bizoño e máis o Santirso, e renegaron de querer utilizar as instalacións do Deportivo. Cuestión que a día de hoxe, pola intercesión do Concello, están utilizando equipos como a Xuventude de Crendes, que o fai, creo, coas nenas e máis co equipo sénior. Creo. Pero, de calquera maneira, o beneficio que nos entendemos e este alcalde, maiormente para o Concello de Abegondo, é de que todos os días, en todos os medios de comunicación de deportes, dáxelle unha publicidade directa ao Concello de Abegondo, que é conocido a nivel estatal e a nivel nacional, porque eu tiño ocasión de recorrer, non é por recorrer España, non é por outra circunstancia, mas que é de ser a sede da cidade deportiva. Vostede terá a súa maneira de ver as cousas. Eu respeto-a, pero non me inste a que eu, non me pregunte a nós, que somos a equipa de goberno, a que efectivamente nos instemos a nós mesmos de revisarnos o documento. Se vostede o quere facer, despois de 25 anos, fago, pero tamén lle recordo que o Bloque Nacionalista Galego estuvo gobernando este Concello e puido habelo feito. Se vostede quere ir de Robin Hood, alá vostede. Quere dicir algo? Pois fale. Do mesmo modo que vostede di que non o inste, vostede non inste ao Bloque a que presente o que vostede queira que presente. O Bloque presentará o que considere oportuno que presente. Os pasos que presenta e que fai o Bloque para presentar unha moción é levála á Asamblea Local, consultar coa comarcal, é dicir, non hai aquí, non sei que especulación ten vostede de persoas, de que non sei que non sei cuánto. Isto sométese a votación en distintos consellos e decídese se se presenta ou non se presenta. Unha maneira bastante democrática de actuar. E logo, en canto a darme consellos, home, eu penso que teño xa 48 anos, sei o que fago, teño a madurez suficiente para saber o que fago. E admitolle consellos a miña nai como unha persona maravillosa. Pero o resto, a verdad é que xa sobra. Moi ben, pois escoitado o seu, eu, se vostede ten ese vía crucis de ter que comentalo coa administración local ou coa agrupación local, a comarcal e a provincial, bueno, supoño que a provincial tamén. Eu particularmente non teño que dar explicacións a ninguén, nin á local, nin á comarcal, nin á provincial. Facemos o que entendemos que é mellor para o Concello. Déxeme terminar. Entendemos que facemos o mellor que é para o Concello de Abegondo. Entenderá vostede, e esa cousa súa, de que teña a disciplina do seu partido. Nós, aquí no noso Concello, facemos o que consideramos interesante para o noso Concello. O partido ao que nos representamos, se vostede se dá de conta, nós non traemos ningunha moción
en nombre do partido para aprobarla e para facer política ese partido. Vostede ten todo o dereito do mundo a facer o que estime conveniente e mirar máis polos intereses de fora que polos de Abegondo. Ten todo o dereito. Nós, evidentemente, ceñímonos ao noso Concello e priorizamos o noso Concello por encima dos demais. Creo que tuvemos ocasión, non fai moitos días, co tema da asociación da AP9, o Bloque Nacionalista Galego votou en contra, prefiere, dice, a gratuidade da autopista, cando por fin vimos compensado a desfeita que nos fixeron e a navallada que nos fixeron a nós. Vostedes poden seguir ca gratuidade. E lle dicir a alcaldesa de Santiago se vai devolver os 800.000 euros que está cobrando a maior. Pero, bueno, xa isto é fariña de outro costal. Con respecto a esta moción, votos a favor? 1. Abstencións? Votos en contra? Siguiente, moción relativa á situación do idioma propio de Galiza e a adopción de medidas para a súa normalización. Os recentes datos feitos públicos polo Instituto Galego de Estadística sobre o coñecemento e uso do idioma galego constatan a situación crítica que está a atravesar a nosa lingua. Esta situación, que podemos cualificar de emerxencia, é a consecuencia dunha política lingüística discriminatoria e excluinte aplicada nos últimos 15 anos Neste período prohibiuse a impartición en galego en varias materias no sistema educativo, caso único en Europa. Eliminouse prácticamente o acceso das crianzas á lectoescritura en galego na rede de escolas infantís. Mudouse a Lei de Función Pública para que o funcionariado non teña por que ter coñecemento do galego para entender ás persoas. Ou desapareceu a oferta da programación infantil ampla e actualizada na Televisión de Galicia, entre outras moitas medidas contra o galego na administración, na xusticia, no audiovisual, en medios de comunicación e nas actividades comerciais e económicas. As consecuencias están á vista. O galego non só descende bruscamente no uso habitual, perdendo a súa condición de lingua máis falada na Galiza, senón que mesmo se descoñecen nas franxas de idade máis nova. O 32,4% das nenas e dos nenos entre 5 e 14 anos non son quen de expresarse en galego. Poden entendelo, mas non falalo, aínda que queiran, porque non o dominan. Este é o resultado práctico desas políticas. Así, o Consello de Europa ou a propia ONU teñen dirixido advertencias á Xunta de Galiza para mudar a actitude sobre o galego. Consideramos, por suposto, que esta situación do noso idioma é reversible. O galego ten futuro se o compromiso coa normalización do noso idioma é real e asumido por toda a sociedade, comenzando polas institucións galegas. O futuro galego depende da nosa vontade colectiva como galegos e galegas. E por todo o exposto con anterioridade, polo que o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego somete a debate a aprobación polo Pleno deste Concello esta moción propondo a adopción dos seguintes acordos. Reafirmarnos na defensa da lingua galega patrimonio colectivo e de incalculable valor, e no seu dereito inalienável a ser coñecida e usada pola poboación en calquera circunstancia e lugar sen discriminación de ningún tipo. 2. O Concello revisará a súa actuación en materia lingüística e adaptará ao previsto legalmente tendo en conta a súa condición de lingua propia de Galiza. Estatuto de Autonomía, artigo 5, é o establecido nos preceptos aprobados por unanimidade das forzas políticas, Lei de Normalización Lingüística de 1983 e Plano Xeral de Normalización Lingüística de 2004. Terceiro, o Pleno do Concello acorda adherirse á plataforma Queremos Galego, entidade social ampla conformada por colectivos de diferente ámbito e por persoas a título individual que nace da vontade de articular unha ampla resposta popular a prol da lingua propia do noso pobo. O galego, de defensa e afirmación dos usos públicos e dereitos lingüísticos xa garantidos pola actual legislación e de progresiva normalización naqueles espazos onde o idioma de noso non goza aínda da presenza desexada. En coherencia con esa decisión, o Concello apoiará activamente as iniciativas sociais promovidas desde esta plataforma. Trasladar este acordo plenario ao Parlamento de Galiza, Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude e a plataforma Queremos Galego. Moi ben. Partido Socialista de Abegondo.
Bueno, desde o PSOE de Abegondo consideramos o galego como algo noso propio, a nosa lingua de referencia. Tamén sabemos que a competencia neste eido correspóndelle na maior parte a outras administracións e sabemos que se están a realizar reunións entre os propios grupos parlamentarios que teñen representación na Xunta, o Consello da Cultura Galega, a Real Academia Galega, a Federación Galega de Municipios e Provincias. Co fin de conseguir un pacto pola lingua galega, impulsar a súa actualización no Plan Xeral de Normalización Lingüística, e creo que todos vemos a necesidade destas melloras e cremos que todas as medidas para favorecer o seu uso son necesarias. A nosa dúda está en que, como insta a moción, a ter que adherirnos a unha plataforma ou outra en función de favorecer este uso do galego. É dicir, apoiamos que cada quen teña a posible liberdade para utilizar calquera dos idiomas oficiais que dispoñemos, contando con que no Concello se poden tomar máis medidas para que a nivel educativo para todos os veciños e veciñas que poidan estender o seu uso e que non caia, como demostran os estudios, que está caendo en decadencia. Un pouco queremos saber que actuación, ou se hai algunha actuación por parte do Goberno municipal de favorecer o uso deste galego, e en función disso emitiremos o noso voto. Moi ben. Bueno, vamos a ver, a mellor é que tampouco non me sei explicar moi ben ás veces. Creo que este asunto xa veu máis veces no pleno. E, home, eu casi vou a coincidir en este caso co concelleiro do Bloque, do PSOE, que a min apoiara unha plataforma Queremos Galego, que sabemos perfectamente as plataformas que nas monta. Esperemos que non pasen como Ourense, que puxeron de voceiro dunha plataforma a un violador de nenas para defender os intereses dos nenos, ao lado da Pontón, supoño que o sabrá. E condenado, tuvo 7 anos na cárcel. Digo que esas plataformas esperemos que non sean desas. Dicirlle que eu, vamos a ver, fora daqui, eu estou en unha moción de cara a Galicia, mandarlle ao Parlamento. Me parece moi ben que traia cuestións do BNG, insisto que eu non son quen para dicirlle o que ten que facer e que incluso intente que nos adiramos a unha plataforma de non sabemos quen é, Queremos Galego, que sabemos perfectamente como o Bloque fai ese tipo de plataformas. Ten un lote delas. Por tanto, pode empregar calquera delas. Pero mire vostede, eu se quere facer algo aquí co galego, eu encantado da vida de facelo. Eu, polo menos, desde que son alcalde, esta equipa de goberno emprega ao 100% o galego en toda a administración. Eu se quere facer algo, e que sea da Constitución española ou do Estatuto, empezamos a poñer o 50% en castelán e o 50% en galego. Se non lle gusta todo en galego. Eu, de verdade, alucino cas súas mocións. Aquí falamos todo en galego. Na administración, todo en galego. Eu non sei que quere máis. Mire, vou contar unha anécdota. Fai uns anos, a min pedironme ir a unha excursión cos rapaces de Bios. Xa contei. Pois había unha filla dunha concelleira do Bloque e falaba castelán. E eu falando galego en Cataluña. E sentíme o ridículo pola sencilla razón que non había ni el primero que falara en galego. E na escola obligábanlles a falar galego. Os nenos non consiste en obligarlles, e sobre todo un idioma que eles non entenden. Porque non é o que falaron na súa casa. Nunca. A mí está ben pos escritores que escriben KNH ou que escriben con grazas, e máis que escriben con posíbel, e toda esa que, en teoría, evidentemente, no galego normativo está permitido. Pero aquí eu levo falando galego toda a vida desde que nacín e non falo, nin digo grazas, nin posíbel. Digo o que falaron meus pais e meus avós.
teño que aguantar agora algún que estudiou comigo no bacharelato, que cando iba ali a Betanzos, chamábame aldeano por falar galego. Eles falaban un castelán, vamos, daquela maneira. Hoxe son da UPG, que hai que echarle valor. E antes estaban na OGE, na Falange, e hoxe son da UPG. E a mí chamaban aldeano. Entendeu, non? Bueno, pois mire vostede, se vostede quere traer as historias do bloque aquí ao Concello, tráeas, pero de calquera forma non nos obligue a nós tamén a empregar o castelán. Nós utilizamos ao 100% o galego. Que quere que fagamos máis? O 150? Que queres que vayamos á escola a decirlle aos nenos que falen o galego se os nenos están volvendo en contra canto máis se os obriga? Pero bueno, se esa é a teoría, a mí pareceme moi ben. Nós, particularmente, esta equipa de goberno non está a favor da súa moción. Votos... Si, pode decir o que queira. A min parece moi ben que traia as súas experiencias e os seus casos particulares para estendelo á xeralización. É dicir, eu supoño que coñecerá todos os casos de Galicia onde é como vostede di. Eu tamén sempre falei en galego, non son paleofalante igual que vostede. Exactamente igual que vostede. Nunca jamás lle impuxen a ninguén que falase no que quixese, como se quere falar en chinés mandarín. Non teño ningún problema. É dicir, cada un que fale o que queira. Agora ben, é certo que aquí temos unha lingua de noso, unha lingua que está perdendo falantes, que é a única lingua minorizada do Estado que está perdendo falantes, a única, é consecuencia de unhas políticas, de unhas maneiras de actuar, de un xeito de facer. Logo, tampouco entendo a súa postura de se no Concello de Begondo se está facendo ben, porque eu nunca dixen que se estuvera facendo mal. Eso presento aquí, Sí, eso presento aquí. Pero eu nunca dixen que se estuvera facendo mal. E cando trouxo o da ordenanza do galego é porque está ben regulalo, porque sin haber ordenanza pode vir un funcionario e dicir no, yo lo voy a hacer todo en castellano, porque non hai ordenanza. Xa, claro, pero é por eso. É dicir, aquí, se unha cousa se está facendo ben, eu non entendo o seu interés de intentar ir atrás e dicir o 50%. Eu firmo yo o 50% en todos os ámbitos, agora mismo. Firmo yo agora mismo, pero como di a Constitución, o 50-50. Pero en todos os ámbitos, en todos, absolutamente en todos. A nivel social estou falando. Non, a nivel social estou falando. É un Abegondo e se dixen que a nivel administrativo en Abegondo non se están facendo as cousas mal. Acabo de decir. Mira, Digo que tenga que decir. É tan falsedad como decir que hai materias que non se poden dar en galego, que é o que di a lei... Que é o que di o decreto de plurilingüismo. E agora vou facer eu como o señor alcalde, vouche contar unha anécdota. Fai pouco eu estuve nun CEIF en Ferrol, verdad? En primeiro de primaria. Bueno, pois a profesora de primeiro de primaria negábase a dar clases de galego. Solo se daba en castelán. O único referente galego falante que tiñan esos alumnos dentro da clase era eu. É unha anécdota, que non quero dicir que isto se estenda ao resto dos docentes. Termine, Blandino. De verdad, eu, como comprenderá, admito todas o que vostede queira decir. De verdad, todo. Probablemente, impoñer un galego determinado, desde o meu punto de vista, é o fracaso do galego.
Pero iso é unha opinión particular, querer impoñelo un determinado galego que non fala a xente. Eu teño destes que comentaba antes, que antes eran da Falange e eran franquistas, cando a mí me chamaban aldeano, agora falan pola NH. É máis posible. Todo isto que lle estou dicindo, escoíteme unha cousa. Estoulle dicindo que, evidentemente, querer impoñer ese galego é o fracaso do galego, pero é unha opinión particular. Agora ben, tamén lle digo outra cousa, que é a seguinte. Aquí, se quixera algún funcionario falar en castelán ou escribir en castelán, eu non lle iba a prohibir, para nada. Está no seu dereito. Aquí non hai ninguén que queira falar en castelán. Impúxose, propúxose falar en galego, hai unha normalizadora lingüística, aquí todo en galego. Aquí non se impón nada. Pero vamos, se o queremos regularizar de alguna maneira, pois poñémoslo ao 50%. Agora ben, mire usted, non estamos falando do Concello de Abegondo. Eu, como comprenderá, non é a miña competencia, nin a competencia desta equipa de goberno, porque non sigue as órdenes de ningún partido, nin comarcal, nin provincial, nin regional, non as sigue. Solamente sigue o que é interesante para o Concello de Abegondo. Vostede ten todo o dereito a seguir as que considera oportunas. Pero nós aquí estamos para defender os intereses dos cidadáns de Abegondo, non os de toda Galicia. Se vostede quere seguir defendendo os de toda Galicia, é o seu problema e o do partido político o que representa. Votos a favor desta... abstencións? Votos en contra? Siguiente asunto. Decretos da alcaldía, creo que tuveron ocasión de velos. Dase constancia da acción de conta da información do terceiro e cuarto trimestre do 2024. Teches conta. Está bien. El tercero. En el próximo pleno. Moi ben, rogos e preguntas. Ten algún rogo, algunha pregunta, don Blandino? Son? Moi ben, corta, que quere dicir? Ten 5 minutos, Son 4 preguntas. Veña. 5 minutos para todas as preguntas? Non. Mas que apoyolle menos. A ver. Como coñecimos pola prensa estas semanas pasadas, que se ratificou nos medios oficiais posteriormente, acaba de señalar no público xunto con outros informes do Parque Eólico Satrebares que lle afectará a concellos como Abegondo, Aranga, Curtis, Oza, Cesuras e Guitiriz. No caso de Abegondo, máis unha vez, verémonos afectados coas liñas de evacuación ou de alta tensión que o parque xera. Ten pensado o Concello presentar alegacións a este novo proxecto eólico? Eu adapto-me ao que diga. Non hai problema. Nos últimos tempos observamos como a equipa de goberno do noso Concello está pola labor de adquirir diferentes predios do noso territorio que teñen valor cultural, arquitectónico ou mesmo sentimental e que, segundo o Concello, serán destinados a diferentes usos. Mas desde o BNG tamén vimos denunciando en diferentes ocasións que hai outros predios propiedade do Concello que teñen igual valor histórico, cultural, arquitectónico e mesmo sentimental que os anteriores que están en total abandono, como pode ser a Casa do Lojoeiro en Geixade ou a Escola de Folgoso. Ten a equipa de goberno do Concello algún plan de rehabilitación para estes últimos predios? Vale. O BNG de Abegondo hai unhas semanas que ven recibindo queixas de veciñanza de diferentes parroquias. Abegondo, Mabegondo, Persedo, Montouto, Figueroa, co gallo da supresión que Movistar e outras compañías están a realizar do ADSL para a transición cara á fibra. Supresión que se fai sen aviso previo e que despois lle xera múltiples problemas burocráticos á veciñanza. Temos un exemplo dunha veciña de Abegondo que para poder recuperar o servizo tivo que pôr múltiples reclamacións en consumo e recurrir mesmo á Secretaría de Estado de Telecomunicacións na Rúa Alcalá 50, Madrid 28071, según os datos que ela mesma nos traslada. Que sabe o Concello destas dificultades que está tendo a veciñanza para ter unha transición que debería ser doada
e que é unha auténtica carreira de obstáculos. Que se está a facer dentro do Concello para que poder paliar este problema? Ten pensado o Concello rectificar na súa oposición a declarar a zona do Monte de San Bartolomeu e do Velar como zona de especial protección arqueolóxica despois de que a Xunta lle ordenase a Grenalia Green Power Gato non iniciar as obras de conducción das liñas de evacuación ata que se conte cun correcto estudo da necrópole do Velar, características e localización? Son dous rogos. Non sei se os queres agora ou despois. Rogo tamén, vale. Atendendo á petición que nos fixeron diferentes veciños de Montouto, solicitamos que se repare un sumidoiro que hai na fronte do Centro Social de Montouto, onde estas semanas estiveron a picos de meterse varios coches, da xente que vai ás actividades que ali se realizan. Estaba sinalizado con un cono posto pola veciñanza, mas este desapareceu. Era para que o Concello poña ali, tape o sumideiro de alguma maneira, que non vayan os coches abaixo. E o segundo rogo é, isto ven a colación dun mail que che mandaron, que falaron comigo, dixen, poñedevos en contacto co alcalde, tamén fatal. Entón, en vindeiras datas a Asociación para a Recuperación de Memoria Histórica ten previsto levantar un monolito no adro da Igrexa de Montouto, onde reunirán aos represaliados polo réxime fascista de Franco da familia Pinilla, dous de cuyos corpos foron tirados na zona alta de Montouto, no lugar da Pedreira, en fronte ao Belendro, e trasladados polos veciños ao adro de Montouto. Por lo tanto, pedimos a colaboración do Concello con esta asociación para poder levar adiante o acto previsto. Moi ben, pois vou contestar a todos. Moi bien. Con respecto ao parque eólico líneas de evacuación presentar delegacións, van a presentar o Concello a masa reserva da biosfera. E darase traslado desde a reserva da biosfera a todos os demais. Outras razóns porque este parque eólico, non me acordo como se chama. Satrebares. Ese mismo. Como ten tantos nomes... A parte que, non sei se viches a documentación, pero Fala que as líneas de mogollón de evacuación informes. van a ir para unha subestación en Abegondo. Sí. Unha subestación en Abegondo. Nós non temos, de momento, o único que lle podo asegurar é que viñeron por aquí os de Red Eléctrica Española, creo que facerá por aí 6 meses. Estabas tú cando viñeron? Quen estaba? Sí. E dixenlles textualmente: mirade, é a enésima vez que vides por aquí, é a enésima vez que vos vou decir o mismo. De que eu sepa, esta subestación nin está aprobada, nin se vai a facer, polo menos estando eu de alcalde. Porque, como a aprovedes, se vos ocurra, ao mellor igual non podes pasar polos camiños, porque o tonelaje non cheja. Vos veredes onde a queredes facer. Podo vos asegurar que, desde logo, vou facer o posible e o imposible, porque non se faga. Evidentemente non son Dios, está claro. Pero, desde logo, vou facer todo o humanamente posible. Que alguén, non sei quen, se o Estado, non sei quen en este caso, quen programa, é do Estado, que o Estado programe unhas liñas de evacuación para unha subestación, fixera para a Mesón do Vento, pois, bueno, non tería un pase. Pero para algo que nin está feito, nin hai proxecto presentado, solamente hai que comprar unhas fincas que llas venderon voluntariamente. Por certo, a veciñanza de Folgoso, que as vendeu voluntariamente, non lle las expropiaron, que son os mesmos que ao mellor protestan porque este ali é subestación, os mesmos que venden, que non deixa de resultar curioso. Pero, dende logo, xa vamos a basar neso que lle acabo de decir. En segundo lugar, a equipa de goberno, agradezolle moitísimo a súa manifestación con respecto á recuperación de edificios históricos, que saiba vostede que estamos ca recuperación dos Loureiros, que é dunha familia e cando foi a República entrou a ditadura, tuveron que emigrar e tuveron que exiliarse. Bien, por lo tanto, tres republicanos estáse restaurando. Vaise restaurar ou vamos a comprar e restaurar en compensación tamén unha franquicia que había do franquismo, que era un cine e unhas determinadas, unha tienda, máis unha panadería que representaba Concheiro. E tamén vamos para ir equilibrando a memoria histórica dun lado e máis do outro, que non sexa solamente unha memoria histórica, non unha nin a outra, unha. Mire vostede, eu no momento en que vostede teña, porque eu para estas dúas instalacións
temos previsto xa saber o que íbamos a facer. No do Lagüeiro, cando solicitamos que viñera para o Concello, eu personalmente coa Xunta, era porque en aquel momento había alguén interesado en poder utilizalo incluso como un mini centro social porque quería poñer unha especie de unha cafetería. Esa persona desapareceu o interés. Eu, se hai alguén que me diga en que se pode empregar aquilo, encantado da vida, restaurámoslo. Pero restauralo para telo ali abandonado, non. E coa escola de Santa Dorotea, encantado tamén de se alguén, se a veciñanza ou calquera outro, que nos diga efectivamente a posibilidade de que facer con el. Encantados tamén. Ahora, amañalo para telo ali abandonado, non. Fibra óptica. Evidentemente, este é un problema que se escapa ao Concello, non é unha cuestión, non é unha atribución do Concello. Pero que saiba vostede que non solamente aquí, Jairo probablemente o saiba, porque si se fixo algunha gestión para facelo en torrente para que pudera chegar ali fibra óptica a través dunha empresa que se chama Rede Aberta. A que me informou desa empresa foi o Estado, a delegación do Goberno, para que me puxeran en contacto con eles e facilitarlles a súa labor. Evidentemente non é unha función do Concello, pero sí a diferentes persoas que se interesaron pola fibra, sempre e cando non estén illados e que efectivamente en suelo totalmente rústico, se lle está facilitando o contacto con esta empresa para que se lles coloque os postes ou a instalación para que se lles chegue hasta a súa domicilio. Con respecto a San Bartolomeu, ben, é unha idea súa, eu non lle discuto, pero non temos capacidade económica para facer unha inversión dese tipo e, polo tanto, de momento non a temos contemplada. O sumideiro diante do centro social. Aquí está Alberto Camaño e dali parece ser ponte en contacto coa asociación a ver se realmente ali o que necesitan, igual que fixeches co tema da cociña cando se colocou, non sei o que é o... Vale. Sí, eu penso que está máis baixo o sumidero que a... Bueno, con respecto a esa familia, home, o apellido Pinilla... Dalle aí para que se che escoite. O que facía moito, está recollido en varios libros tamén, na zona de Abegondo había dúas zonas onde deixaban os cadáveres, non tiñan por que ser represaliados de Abegondo, eran de outros centros ou de outros campos de concentración que traían. E aquí en Abegondo era onde está o actual cementerio novo de Mabegondo e máis na zona alta de Montouto, na zona da Pedreira, onde deixaban e abandonaban os cadáveres. De calquera forma, a min tamén me dixo Gil ali en Beche que non cruzo de carreteras é onde a Inquisición levaba os presos e mataba-os ali a través do porto de Ferrol. Non sei se será certo ou non. A mellor tamén habería que facer algo de memoria histórica deso. Mire usted, eu xa lle contestei a esa persona que escribiu e voulle dicir o que lle dixemos. Ten copia? Bueno, pois dixémoslle, fai a pregunta, eu respondo ya. Dixelle, o Concello de Abegondo non ten inconvinte en colaborar no acto de enterramento que se solicita. Simplemente que sexa o párroco, que é o dono do cementerio, que é o responsable da parroquia e cementerio, e que faga a solicitude ao Concello. Agora ben, tamén se me dice no escrito dela que cos gastos corre a Diputación, non sei que ten... O monolito de que? O monolito se vai a poñer no adro de... O cura deixa de poñer un monolito ali. Vale? Eu se o cura lle deixa, é cousa do cura. Eu non teño problema ningún. Por certo, e a muller esta dixo, bos días, moitas gracias, un saúdo. Por lo tanto, o cura, que é o dono desa historia, que o solicita ao Concello, e non despois nós... Creo que van falar con el para que o solicite. Estupendo. Pero é o mismo, a mesma asociación, é o mismo
Bueno, pois a ver se hai suerte, fan como no Concello de Abegondo, dá o mesmo unha memoria histórica que é outra, dá o mesmo a republicana como a franquista. A ver se hai suerte. Partido Socialista de Abegondo. Sí, eu teño 4 cuestións, 4 preguntas. 4 rápidas, por favor. Xuntas ou por separado? Xuntas. Perfecto. O presuposto do 2025, para cando? Ou a proposta da súa aprobación? Porque aquí falamos de moitas cousas, pero, bueno, dunha liña bastante importante, nadie comenta. Despois, da información que se nos enviou, o decreto con número de expediente 2024/G003, vale, digos, o asunto é a subvención nominativa ao Arzobispado de Santiago para o arranxo do campanario e demais elementos da Igrexa de Horto para adaptar a normativa vixente. A nosa pregunta é, desde cando con fondos, entendo que públicos, se subvenciona o Arzobispado de Santiago? É dicir, hai previstas máis subvencións deste tipo? Con respecto ao saneamento, vemos que últimamente se informou aquí no último pleno da adquisición dunha propiedade por preto de 400.000 euros, que se nombrou antes. Para nós sería prioritario invertir esa cantidade en saneamento, en zonas onde non existe. Falamos sempre da zona de Montouto, que levan anos reivindicando iso. Non considera vostede máis apropiado ir paso a paso para nós neste servicio primario que é o saneamento, poder avanzar nas zonas onde non se está facendo? Despois, vimos unha resolución dunha subvención que a Deputación de Coruña, que hai outras que si se solicitan a esa administración, que era subvención a concellos e outras entidades locais para o financiamento de persoal técnico nos servicios municipais de igualdade de xénero no ano 2025. Creo que non se solicitou, entón, creo eso. Por que non se solicitou? É dicir, é algunha financiación que xa existe, que non existe, que é a posibilidade de levála adiante ou non. E despois, un rogo que sería na zona de Barrio de Leiro, levamos tamén varias veces que os veciños desa zona se poñen en contacto con nós porque parece ser que xa manifestaron aquí a súa preocupación polo estado da vía que vai hasta os seus domicilios, que está aprobado, que estuvo en varios presupostos, que saliu no periódico de Abegondo Noticias ou Abegondo, que chega aos domicilios, e que saliu en varias ocasións e que non saben nada máis de como está. Estes días é evidente que co temporal que estuvemos sufrindo, pois que era prácticamente impracticable pasar incluso cos vehículos para os seus domicilios. Eso, o rogo é que actuación se vai a facer, se vai a facer todo isto. Nada máis. Moi ben, moitas gracias, Jairo. Vamos a ver, con respecto ao primeiro asunto, é certo, e se eu tiño encargado aquí a intervención, de que efectivamente o presuposto ten que estar no mes de outubro presentado. Estou dicindo constantemente porque o presuposto que nos presenta, salvo as bases de ejecución que este ano vai nos facer o alcalde, e non máis o alcalde, e las va a hacer el alcalde, e lo digo para que antes de hacerlas me avises a min. Teño dito a interventora. O que pasa é que agora está esperando pola liquidación do presuposto, xa que ocorre neste ano outra vez o que pasaba fai anos, que para non incurrir en desestabilidade financiera é mellor esperar a que ater a liquidación do presuposto para saber como estamos, verdad? Facilitamos o traballo á interventora. E o que conste que estou insistindo en facelo, entre outras razóns, por unha moi sencilla, que se queremos facer obras, o normal é ter o presuposto aprobado, porque se non telo non as podemos facer, e hai que contratala e facelas no verán, non po inverno. Con respecto á subvención de Horto, solamente teño que dicir que non la solicitou foi a Asociación de Veciños.
evidentemente o cura párroco falou coa Asociación de Veciños, recolleron as firmas dos veciños, pedironnos unha axuda, evidentemente nos temos que dar ya a alguén, a Asociación de Veciños non é dona do como lle chaman, da Iglesia, e tuvemos que dar ya a quen é o titular da Iglesia, que é o Arzobispado de Santiago. Nada máis. E foi unha petición dos veciños que firmaron a súa solicitude. Como comprenderá, evidentemente, a pouco chegou, porque creo que foron o arranxo 150.000 euros, e nós creo que lle demos 15.000, 15.000, o 10% do que lle costou. Pero, bueno, nós estamos para servir e atender aos nosos veciños. Con respecto ao saneamento, non deixo de darlle a razón, de feito, estamos traballando nestes momentos e ultimando o de Ardexurxo, o de Bordelle, que ten que empezar as obras, que non pasa o mesmo que o cuarto o do camiño que vai para Barrio en Leiro. Estamos ultimando tamén que no Oceán falta a estación de bombeo, porque se fixo rapidamente cando se iba a facer o paso da senda ciclista por ali para despois non ter que romper o camiño, e estamos xa traballando con este de aquí, xa o temos aprobado, o do Asadiño. Tiñamos pensado comprar unhas fincas para facer unha depuradora, pero ahora estamos pensando en facer unha estación de bombeo, aprobala e bombear hasta onde está a nave municipal e reforzar aquela estación de bombeo porque está bastante cascada. E con respecto á subvención de igualdade, mire vostede, este Concello, non digo cometer o error, que si é bo ter personal cualificado, pero o das subvencións para personal é un engañabobos. Por que? A subvención, a Xunta ou a Diputación dá axudas, pero despois, co paso dos meses, hai que facer os fixos. E despois, cando non hai a subvención, teñen que financiarse ao 100% por parte do Concello. Xa nos está pasando en algún caso. E no caso do tema de igualdade, evidentemente, hai unhas técnicas no noso Concello de Servicios Sociais que nos dixeron que eran suficientes como para ser elas. Temos tamén unha educadora social que temos a suerte de que está aquí hoxe con nós, que tamén se dedica a ese tipo de políticas. Con respecto aos rogos, creo que o do Camiño de Leiro me parece que é o único que me fixo. Pasa o mesmo que o que antes comentaba ao saneamento de Bordelle. Son os pós do ano 2022, me parece, e 2022. Que pasou? Sigue pasando, e agora vamos a contemplar no presuposto que ten dada a orden á interventora de suplementar eses proxectos que coa subida dos precios quedaron aí atrasados. Evidentemente, vamos a suplementalos co que haxa que suplementar para que se poidan realizar. De acordo? Bueno, de acordo. Se non está de acordo, ten respostado. Que teñades un bo día. Levántase a sesión.